palabras de Laura, o documento que deu leitura, que é un documento elaborado aquí no Morrazo por a xente de Noso. Eu creo que xa explican bastante ben, por unha banda, a finalidade desta convocatoria de hoxe, e por outra banda tamén explican bastante ben un pouco o núcleo, o cerne do obxectivo, da finalidade do proceso que pretendemos contribuir a que se poña en marcha mediante esta metodoloxía que estamos aplicando, destas convocatorias abertas, como a de hoxe, pero que estamos a facer pouco a pouco por todos os recantos do país, do noso povo, da nosa nación, por todos os recantos da Galiza. De todos xeitos, eu quero ampliar un pouco esa idea exposta xa por Laura e dar algúns elementos máis de xuicio para que vos todos e todas poidades facervos a idea máis clara posible de que é o que estamos a propoñer. E, sobre todo, eu tamén teño a pretensión de non enrollarme como unha persiana, de facervos esta miña intervención o menos longa posible, para que, en troques, o que podamos facerse xa abrir un diálogo entre todas e todos, unha participación de todas e todos vós, que sexa, polo tanto, xa congruente con dúas cousas. Primeiro, que nós temos enorme interés en saber o que pensa a xente. O que pensa a xente que está en distintos posicións na sociedade, en distintos segmentos da sociedade, a xente que está no mar, a xente que está na naval, a xente que está no servicio, a xente que está no comercio, a xente que está na industria, a xente que está no agro, a xente, etcétera, etcétera, non? E que tamén, pois, se teñen, a partir de aí, aínda que se compartan afectos, arelas e incluso, pois, ideas, unha ideoloxía, unhas ideas políticas. De todas maneiras, pois sempre hai toda unha diversidade de maneiras de ver as cousas que son as que hai que ter moi en conta para podermos artellar pouco a pouco, sen presa pero sin pausa, pois un movimento na sociedade que se articule en forma de novo proxecto político e que tamén dé lugar á construción dunha organización política absolutamente democrática e aberta e que poda, polo tanto, pois, cumplir a función para que teñen que ser as forzas políticas, que é fundamentalmente para representar os cidadáns, para que os cidadáns participen na actividade política, para que defendan os seus intereses, as súas ideas e as súas liberdades e os seus dereitos. E, por lo tanto, vou ver se fago unha exposición que sexa máis clara posible e tamén, xa digo, o menos longa posible, despois podamos falar. En primeiro lugar, é sabido que nós, no Encontro Irmandiño, somos un fato de homes e mulleres, máis vellos como a min, máis mozas como Laura, que durante estes anos estivemos a militar dentro do Bloque Nacionalista Galego. Probablemente tamén máis ou menos saberedes que foi durante este decenio que acaba de rematar máis ou menos, a partir do ano 2000 e pico, cando empezamos a configurarnos, sin constituirnos en partido, nada polo estilo, arredor dos propios procesos das sucesivas asambleas internas do Bloque Nacionalista Galego. Primeiro, pois, elaborando alternativas de listas abertas, a partir do momento en que o BNG se empezou a concentrar, non? As opcións
para a elección dos órganos internos do BNG pois dunha maneira bipolar, dunha maneira antitética, casi como se houvese unha lista do goberno e outra da oposición, cosa que é contradictoria co propio BNG, porque o BNG naceu no ano 1982 como unha formación política asamblearia de afiliación individual, asamblearia pola base, polo tanto, en a que cabían moitas lecturas distintas, moitas opinións diferentes sobre uns eixos vertebradores do proxecto estratégico do nacionalismo de esquerdas, do nacionalismo popular para este período histórico no que estábamos, non? E entón, polo tanto, iso significaba que todos tiñamos que ser iguais e que as distintas opinións dentro, incluso cando había partidos que estaban integrados dentro do BNG, non se convirtían en lobbies, non se convirtían en focos de poder en principio. Os partidos estaban aí, pero a militancia de cada partido tiña que verquerse no BNG de maneira a título individual, e eran as asambleas, os militantes fosen da opinión que fosen, as que debatían as cousas, as que elaboraban as propostas de acción política, e tamén eran as que elexían os órganos tanto a nivel local como comarcal como a nivel nacional. Esa pluralidade a partir dos anos 2000 pois empezou a deturparse e empezou a aparecer pois unha concentración de poder en determinados sectores, en algún dos grupos políticos. Empezou a aparecer a existencia dun aparato moi vertical, que cando BNG era unha cousa moi horizontal, eu decía moitas veces, decíamos nós, que era como un follado, por decirlo en portugués, ou con 1000 follas, non? Con unha serie de engarces de uns niveis para outros, a chegar ao cumio a nivel nacional, pois convertiuse nunha estrutura moi vertical e, polo tanto, con unha concentración nun aparato de poder que daba lugar a que os que estaban no centro do poder pois fosen os que tiñan a situación cada vez máis de preeminencia, e os que non, pois, a medida que estuvesen máis alonxados, pois, que vez eran considerados como menos de fiar, e se empezou a formar unha cousa moi grave, non? Que os grupos que había que facían diferentes interpretacións dese proxecto común, pero que as aportaban para que no debate entre uns e outros se chegase por consenso a tomar as decisións, e así mesmo para ir configurando os órganos internos, pois se foron convertindo en grupos que loitaban polo poder interno do BNG en vez de cooperaren con visións distintas a acertar ao máximo nas decisións políticas, nas liñas programáticas e así sucesivamente. E iso acabou convertíndose nunha bipolaridade, non? Que se fragou sobre todo entre o 2006 e o 2009. E nós, que éramos xente moi diversa, pero que tiñamos unha posición crítica, pois empezamos a padecer unha situación na que se exercía a crítica, pois eso era considerado como unha deslealdade, non? Ou seña que a posición discrepante, ainda que fose razonada e argumentada, pois era de alguna maneira sancionada, non? Era considerado como herexía, non? E intentamos de todas maneiras durante bastante tempo pois lograr introducir as nosas ideas que fosen tidas en conta, que se dialogase, etc. O desenlace foi na última Asamblea Nacional do BNG, onde nós, dende o ano pasado, cando xa nos configuramos como unha corrente organizada dentro do BNG, o Encontro Irmandiño, fixemos unha asamblea onde tomamos a decisión de que faríamos un último intento por lograr a rexeneración do BNG, a refundación do BNG. Lograr a rexeneración do BNG significa restituir as reglas de convivencia interna da época da fundación, ás que me refería antes, e, polo tanto, que se acabase con eso dos que teñen a verdade e dos que son heterodoxos ou dos que son heréticos, daqueles que teñen a verdade e aqueles outros que son discrepantes e son pouco a pouco anatemizados, son pouco a pouco considerados como desleais. E, por outra banda, recuperar a refundación significa o proxecto estratégico do nacionalismo galego. Os nacionalistas,
moitas veces falase, teño oído moitas veces, ao mellor nos últimos anos, sobre todo na política do Estado español, deso do nacionalismo soberanista e todas estas historias, non? O nacionalismo é soberanista por definición, porque se o nacionalismo é simplemente autonomista, pois non está defendendo para nada que a nación é un suxeto político, non? Está ben a autonomía, pode servir nunha fase determinada, nós mesmos apostamos por eso, cando non había outra posibilidade, pero como un instrumento para ir gañando terreo na relación dun proxecto estratégico que, en definitiva, é un proceso de autodeterminación, un proceso de, o que decíamos nós sempre, liberación nacional e social. Liberación nacional de que o povo galego pode exercer a súa soberanía política nos términos que o considere oportuno, sexa que se opte por un Estado independente, se opte por participar nunha estructura federal ou confederal, a nivel do Estado, a nivel de Europa, o que sexa, pero isto que en definitiva é un proxecto de liberación, un proxecto de emancipación. E por outra banda social, porque cunha óptica de esquerdas non abonda con que Galiza pode constituirse nunha nación con un aparato de Estado propio, sino que resulta que iso está fundamentalmente dominado polas clases sociais ou polas oligarquías económicas, como acontece agora en toda Europa, a oligarquía do capital financiero que nos convirte a todos os demais, a todos os cidadáns en súbditos, en realidade, convirte aos traballadores en cousas que se poden manexar, en obxectos que se poden comprar e vender e botalos ao lixo cando interese, como acaba de facerse xa dunha maneira exasperante coa última contrarreforma laboral. E, se, polo tanto, resulta que non hai xustiza social. Se non hai xustiza social, se non hai un mínimo de igualdade social, pois, se non hai, polo tanto, liberación social, pois esa emancipación non é socialmente tal cousa. Bueno, pois, a medida que nos considerábamos que, dixemos, pois, ou se recupera ese proxecto estratégico que debe orientar toda a actividade política da Frente Nacionalista que era o BNG, aínda que non se poda cumprir taxativamente en cada paso, pero creo que todos os pasos teñen que ir desa dirección, ten esa guía. Ou se recupera eso, recuperan as fórmulas de convivencia, de respeto recíproco, de que ninguén tenga razón porque sí, sino que hai que razonar, hai que discutilo, ou se recuperan tamén, pois, polo tanto, as fórmulas necesarias para facer análise dos erros que se cometen, poder facer crítica e autocrítica dos erros, porque se unha organización de esquerdas non aprende dos erros e non rectifica, pois está condenada a cometer erros cada vez máis grandes, e os paga moito máis que a dereita, porque a dereita sempre ten no fondo detrás un poder económico e un poder social, e a esquerda o que ten é precisamente a forza de traballo, ten a capacidade de solidariedade, ten a capacidade de exercer a inteligencia e ten, por lo tanto, simplemente a forza da razón, e os outros teñen a razón da forza. Bueno, pois nos plantexamos que ou ben logramos que no BNG se tivese en conta e se encetase un proceso, por tanto, de recuperación ou proxecto común destas coordenadas, con estas características que vos estou a decir, ou que, senón, nós teríamos que chegar á conclusión de que, dende logo, a nosa maneira de entender o nacionalismo, a nosa maneira de entender para que debía servir unha organización política do nacionalismo, pois non tiña cabida dentro do actual BNG, e que teríamos que sair do BNG e, daquela, pois, encetar un camiño fora do bloque. E isto foi o que aconteceu a raíz do remate do proceso da Asamblea Nacional, da 13ª Asamblea Nacional do BNG, que rematou nos últimos días de xaneiro. Unha vez que tomamos esa decisión, unha vez que rematada a Asamblea do Bloque, convocamos nós unha Asamblea aberta, porque nos gusta nos facer as cousas dando oportunidade a cidadáns que non son necesariamente do encontro, que participen, aínda que a hora de tomar as decisións naturalmente somos os militantes, os que temos dereito a voto, é lógico. Bueno, pois convocamos unha asamblea para que a militancia dixese, dictaminase se a situación que se daba despois de rematar a Asamblea do Bloque aínda ofrecía posibilidades claras de lograr o que pretendíamos, esa regeneración, esa refundación, ou non. E a resposta foi unánime.
A resposta foi unánime de que efectivamente non había todas as posibilidades. Entón xa empezamos a formalizar a nosa saída do Bloque Nacionalista Galego. Pero tamén somos moi conscientes que cando hai unha ruptura como esta, porque non somos os únicos, xa sabedes, que decimos sair, tamén todo ese conxunto de máis Galiza, na súa inmensa maior parte, tomaron un acordo de sair, tamén grupos pequenos, pero que existen e formaban parte dese mosaico do BNG, como o Partido Nacionalista Galego, que en tempos fixo unha aportación importante ao BNG, un partido máis de centro, pero nos tempos, por exemplo, de Rodríguez Peña, pois é un partido moi leal que asumía o nacionalismo soberanista e que ademais que asumía por lo menos as coordenadas elementais do que pode ser un diseño socialdemócrata, da forma de organizar a sociedade política. Bueno, pois tamén decidiron sair, e logo moita xente independente, porque no BNG hai unha cousa que moitas veces non se tiña en conta, que o BNG, ainda que dentro estuviese a UPG, estuviese a Esquerda Nacionalista, etc., pois máis do 50% da militancia do BNG sempre era simplemente militantes do BNG. Por iso tamén moitas veces parte da militancia non entendía moi ben as liortas entre os grupos. Pasouse dunha etapa que durou de que al final, ao 2000, 2003, en que as cousas que pasaban entre os grupos resolvíanse razonablemente, como dixen, e, por tanto, non había ninguna sensación de crispación de conflitos internos, porque se estaba, fundamentalmente, a aportar as visións de cada quen para mellorar a resultante, e pasouse a esa outra fase en que os grupos o que facían era ver como competían uns cos outros para ter máis parte das cuotas de poder entre a organización e máis influencia, e a xente, máis do 50%, non participaba neso porque non estaba en ningún dos grupos que se enfrentaban entre sí. Pero no momento en que, ademais, se tomou a decisión de pasar da Asamblea Nacional como Asamblea de Militantes, que é unha característica das organizacións asamblearias, e que diferenciaba ao bloque de partidos políticos como o PSG, PSOE e cualquier outro destes partidos, que fan os seus congresos elixindo primeiro delegados e logo nos congresos que participan son os delegados. Aquí non, no nacionalismo sempre foi todos os militantes, homens e mulleres, tiñan dereito de voz e voto hasta o final nos procesos congresuais, por tanto a Asamblea e nos plenarios da Asamblea tiñan dereito a asistir todos con voz e voto. Eso cambiouse a mediados dos anos 2000 e precisamente foi un síntoma de que o cambio o que pretendía era controlar máis, porque evidentemente aquelas forzas máis organizadas, cando no proceso da asambleario, no proceso do congreso, elaboran listas de compromisarios, de delegados, de representantes para asistir á Asamblea Nacional, teñen unha capacidade que non ten a xente que non está organizada. E, polo tanto, ao final, os que asisten como delegados van con posicións fixas e xa casi con cuotas de influencia e resultados de votos que xa casi que están prefixados porque van ser votados van decidir a votación en función da correlación de forzas que constituen os delegados. Bueno, pois nós unha das cousas que sí que logramos foi que a partir do verán pasado se volvese a Asamblea de Militantes, e iso tamén cambiou as cousas porque deu lugar a que o noso traballo de configuración, de ver se nos podíamos entender un amplio espectro, para dar exemplo de que dentro do BNG éramos capaces de grupos distintos, sectores de militancia de base con diferentes opinións, éramos capaces de ponernos de acordo, pois fomos capaces de ponernos de acordo en que había que ir a esa regeneración, esa refundación e recuperación do proxecto común, e mesmo de configurar unha alternativa dunha candidatura moi diversa, moi amplia, que sorprendentemente, pois prácticamente empatou coa candidatura, chamémola oficial, a da APU, da Alianza pola Unidade dentro da APU, claro, porque fora deso, nada, que foi a gran sorpresa, que foi o que fixo vacilar a alguna xente de decir, bueno, se logramos este resultado, por que non quedamos dentro? Pero a cousa non era máis que un resultado de correlación de forzas, pero non un cambio perceptible nas actitudes que permitisen avanzar na regeneración e refundación, por eso sei. Pero éramos conscientes de que unha vez que rompe algo así, hai un perigo moi grande. E cal é o perigo? Pois que se fragmente, non? Que o espacio do nacionalismo e da esquerda
ou se queredes da combinación nacionalismo e esquerda, que se converta nun arquipélago. Para os que somos veteranos, ou mesmo vellos, se queredes, os que levamos moitos decenios traballando políticamente no país, incluso os que por edade xa podíamos facelo, pois como algúns e moitas das que estades aquí, e no Morrazo sobre todo, que foi sempre unha comarca de enorme capacidade de combate, xa durante o propio franquismo, e nos tempos dos anos 70, e nas folgas do ano 72, todo aquele proceso de loita cara a ruptura democrática. Bueno, pois, os que temos esa memoria, podemos recordar que pasou na transición, entre o ano 79, máis ou menos, e o ano 82, que ese espacio rompeuse e había o UPG, había o PSG, había o POGA, liderado por Camilo Nogueira, que despois deu lugar á esquerda galega, había o PGP, liderado por Luis Méndez Ferrín, etcétera, etcétera, e que incluso nos anos 80 houve fracturas que deron lugar, por exemplo, a aparición do PCLN, e despois a configuración da Frente Popular Galega, etcétera, etcétera. O que quero decir é que houve unha situación en que había unha enorme fragmentación. Nós éramos conscientes de que se saíamos do BNG e se había máis grupos que saían do BNG, eso daba lugar a unha ruptura, e esa ruptura podía desembocar en que aparecésemos 3, 4 ou 5 grupos políticos distintos que nos puxésemos ademais a ter que competir, por exemplo, se había convocado eleccións, competir electoralmente. E o fraccionamento a efectos electoral sempre perjudicial, xa se sabe, é máis nun sistema electoral como o do Estado español, que non é estritamente proporcional, porque se fose proporcional, pois cada grupo saca os escanos ou a representación que corresponde ao porcentaxe de votos que ten e dá o mesmo que se sen tres sumados que se un só equivalente aos tres. Pero o sistema electoral español que favorece aos grupos máis grandes, pois é sempre perxudica. E por outra banda tamén perxudica na relación coa sociedade. Nós estábamos convencidos, seguimos convencidos, de que un dos graves problemas que había que resolver era o problema de que moitos segmentos da cidadanía que inicialmente estaban de acordo, que asumían, por exemplo, o proxecto estratégico do nacionalismo, que votaban en clave nacionalista, maiormente o BNG porque era a forza máis amplia, pero outras opcións tamén, que moita desa xente dunha maneira progresiva fora perdendo confianza nesas forzas políticas. Entón, houve moita desafección ao BNG, non só que se notase na perda constante de votos nas sucesivas eleccións dende o ano 2001 en diante, sino tamén na perda de empatía, de sintonía co que o BNG facía tanto a nivel de goberno, sexa gobernos municipais ou a nivel de goberno da Xunta cando foi goberno co bipartito durante a legislatura do 2005-2009, ou incluso coa relación coa sociedade e cos electores máis activos da cidadanía. E logo que había un contingente de cidadáns que xa, sobre todo xente máis nova, que xa viviu unha época en que o deterioro das forzas políticas, da maioría delas, non todas, sempre alguna que mantén o tipo, pero sobre todo as que participan máis das actividades políticas, pois ese deterioro, esa falta de cumprimento do contrato contraído cos electores, pois daba lugar a que non cresen para nada nas forzas políticas. E moita xente tamén, non só nova, que en cambio optaba por participar en movimentos sociais, movimentos antisistémicos, movimentos altermonistas, movimentos sectoriais, e que, en cambio, non quería saber nada de forzas políticas, non quere saber nada de forzas políticas, alternativas políticas, ou incluso, erupcións de revolta cidadán, como a que, por exemplo, representa o 15M, etc. E nós estábamos moi convencidos, seguimos a estalo, de que todos eses sectores da cidadanía é importantísimo conseguir captalos para
un proxecto político que lles dé a satisfacción, un proxecto político que efectivamente non teña os vicios, non teña as eivas, non teña os tangaraños que teñen as forzas políticas hoxe actualmente existentes e que ao mesmo tempo, polo tanto, lles dese a oportunidade de participaren na propia construción do proxecto. Entón, nós dixemos, o Encontro Irmandiño somos un grao de area no mundo. Nós, o Encontro Irmandiño, en que se nos organizamos como partido, non somos máis que un fato de personas, un centro de persoas organizadas, podemos medrar, pero non podemos, nós, pretender ser unha alternativa como Encontro Irmandiño. En cambio, sí que hai toda unha cidadanía que pode participar nese proceso. E decidimos, entón, aplicar un método de traballo que puxese en marcha, que suscitase, que orixinase este proceso participativo. E isto é o sentido que ten esta xuntanza de hoxe, como pois a que eu estive en Ourense ainda hai unha semana, que estaba ateigado de xente, máis de 200 personas nun aula no campus de Ourense, ou que acabo de haber hai poucos días na Facultade de Filoloxía de Santiago de Compostela, as que se están facendo noutras comarcas, en Ferrolterra, onde se está integrando moita xente que estaba desilusionada, etcétera, etcétera, etcétera. E cal é a maneira de traballar? Pois se queremos ser congruentes co que decimos, de que queremos que sexa algo que se vaya construindo dende a base, que vaya construindo a xente que participe, bueno, pois o lóxico é que isto non fagamos máis que, en todo caso, dar unha idea inicial orientadora. Nós temos esta maneira de ver por onde poden ir as cousas, un pouco uns elementos orientadores, pero nada máis, porque a configuración do proxecto e a configuración do deseño da organización ten que xurdir da propia participación, das propias aportacións que faga a xente. E, por outra banda, a outro nivel, dado que tamén é certo, e unha realidade, que existen grupos políticos organizados, que nós mesmos somos un grupo político organizado, pois é necesario un diálogo que permita cambiar impresións e, polo tanto, pois, contribuir a que se podan implicar eses grupos políticos neste mesmo proceso. Pero non para facer unha mesa de partidos, un mosaico por arriba, non se trata de facer unha nova organización política mediante acordos entre a FPGA, o Encontro Irmandiño, a Nova Esquerda Socialista, ou por falar de grupos que existen por estas latitudes, senón que se trata de que se todos os contingentes de militantes se implican neste proceso, entón, evidentemente, se pode traballar dende a base, ir elaborando o deseño, pero ao mesmo tempo tendo un diálogo que permita cambiar impresión sobre como van as cousas e tamén coordinar un pouco a cousa na medida do necesario. Bueno, e esta é a función desta sesión. Para rematar, entón. Pregunta de vos, pero bueno, pero entón, vos, que credes que, como vedes en que proxecto pensados, en que tipo de organización, en que tipo de contidos ideolóxicos e políticos, en que tipo de deseño de organización? Bueno, pois eu só vos vou dicir unhas cuantas cousas que son elementos que nos consideramos que sí que deben ter en conta. Un é o elemento de que o suxeto, o pobo galego é un suxeto político, por lo tanto o pobo galego é unha nación e por lo tanto ten un dereito político e por lo tanto Galicia é unha nación. Que se asuma eso, non? Por lo tanto, eso centra o marco de que estamos nas coordenadas de a política na que ten que ser protagonista o pobo galego como o pobo soberano, non? A segunda cuestión é que ten que facerse mediante a democracia participativa. Por lo tanto, e aplicalo, esa democracia participativa, o funcionamento interno da organización que vai resultando de aí, e tamén a maneira de entender as relacións entre os cidadáns. O
Por lo tanto, aí é un principio republicano, moi claro, non? O principio republicano de que os cidadáns son todos iguais e que ningún cidadán debe estar sometido ao poder de outro cidadán, porque senón non hai posibilidade de igualdade. Un modelo social hai que defender, pero un modelo que sexa aceitado para a defensa dos intereses populares, por lo tanto, dos intereses da maioría social. Estamos nunha situación na que o poder, tanto económico como social, como mediático, como do aparato de propaganda, como o poder político en sí mismo, está cada vez máis concentrado nunha minoría que, ademais, está concentrado en centros de poder que están fora do alcance do control polos cidadáns. O poder está cada vez máis concentrado neso que se chama 1% da xente que o 99% que decían os ocupas de Wall Street, non? Nós somos os 99%, esa idea de que cada vez o poder, que a riqueza, a renda, todo, está concentrado cada vez en segmentos máis reducidos da sociedade, ou das sociedades, e, por tanto, no mundo en conxunto, e, ademais, que eses centros toman as decisións fora da política. E, despois, dan as consignas aos aparatos políticos do Estado. Isto está perfectamente patente, tense falado moito e síguese a falar actualmente, estáse a padecer, e non vou insistir máis que neste enunciado. E, por lo tanto, significa que a gran maioría social, que é diversa, é a que necesita instrumentos políticos de defensa que incardine os intereses e os dereitos desa diversa maioría social frente ao gran enemigo principal que é o poder concentrado do capitalismo mundializado ou globalizado e, sobre todo, do capitalismo na fase de hexemonía do capital financeiro, verdad? E defender a maioría social significa, por exemplo, pois evidentemente que o que non pode ten que ser un instrumento de defensa frente á destrucción de todas as institucións xurídicas que son instrumentos de defensa da maioría social. Por exemplo, a das clases traballadoras, non? Ten que ser, pois, un proxecto político, unha organización política que sexa capaz de incardinar todo o movimento obreiro, pero que, ademais, que provoque na maioría social, provoque a solidariedade, o apoio recíproco para que se faca masa crítica, por exemplo, votar abaixo a contrarreforma laboral última, por non decir outra cousa. Por outra banda, ten que ser un proxecto no que están integrados persoas, colectivos ou grupos que partan de unha completa independencia orgánica exterior, ou seja, que non esteñan sometidos a decisións que se toman fora do país, porque senón, evidentemente, estaríamos en contradicción coa afirmación de que é necesario exercer a nosa soberanía como povo. Ou o principio tamén do antiimperialismo e tamén do pacifismo, pero do pacifismo non inxenuo, senón do pacifismo no sentido de que se debe contraer o compromiso de asumir e exercer con absoluta enerxía e rotundidade os métodos de combate pacíficos e democráticos propios da mobilización cívica, social e política e rexeitando e denunciando a violencia institucional que padece o común da ciudadanía. Son algúns apuntamentos. Ou, por exemplo, a igualdade de xénero ten que ser absolutamente asumida, ou tamén unha coordenada de acción moi importante que é a defensa da sustentabilidade socioecolóxica, se queredes, por lo tanto, o combate en contra da desfeita do planeta, dos ecosistemas que se están a cargar precisamente de unha maneira casi definitiva, están sobardando os límites de resistencia aos ecosistemas do mundo e do medio ambiente este capitalismo depredador, este sistema mundo absolutamente destragador, non? Bueno, son unhas ideas, pero o fundamental é que sexa a participación da xente a que vai aportando ideas, temas que hai que tratar, elementos que poden formar parte da configuración ideolóxico-política desta alternativa.
Logo, por outra banda, está o traballo de ir deseñando o modelo de organización, ainda que xa dixen algo de cales son as nosas ideas bases, como orientación. Bueno, pois está claro que os principios mínimos para unha organización ten que ser a democracia asamblearia, a incorporación de persoas a título individual, non pode ser unha frente de partidos, porque se unha frente de partidos caemos nos erros de antes, o que non significa que non existan e funcionen os partidos existentes que asuman o proxecto común, pero non dentro da organización como cooptación entre partidos, ten que ser a título individual, evidentemente o pluralismo ideolóxico e político, e logo unha estructuración territorial adecuada, dado que temos un país moi diverso e que a estructuración territorial ten que ser a base da configuración orgánica dunha nova organización. E sobre estas bases, traballar e mudar os métodos de relación coa sociedade no sentido de que unha das eivas primordiais das forzas políticas existentes moi enganchadas na política institucional, e están os exemplos á vista en o noso país e no propio caso do BNG durante os últimos anos, durante o último decenio, de a forma de relación coa sociedade ten que ser a que precisamente se muda a partir de decir somos os cidadáns os que temos que participativamente construir os instrumentos políticos do que nos sirvamos para defender os nosos intereses e para exercer as nosas liberdades. E iso significa unha maneira de entender eso completamente antitética de, por exemplo, de cando unha forza política o fai é ter, pois, por exemplo, haxa organizacións sindicais que un partido manipula ou que un partido dirixe según lle conveña e utiliza sin que a autonomía sindical nese caso esteña por ningún lado presente. Ou plataformas de organización dos cidadáns, sexa a plataforma de defensa das rías, sexa as organizacións das federacións de montes veciñais en Mancomún, onde moitas veces as forzas políticas, cando entran aí, entran para ver como levan o seu rego esa dinámica. A relación ten que ser completamente diferente, pois inmaculadas ten que ser completamente inversa. E xa para rematar, neste proceso hai tamén que empezar a elaborar unhas liñas programáticas cardinais. E eu sempre digo que hai que os programas non só para eleccións, os programas para acción política na sociedade, e no seu caso na institución, os programas teñen que ser fundamentalmente, non pode ser como os vellos vademecums dos médicos, non? Que receitas para todo. Esa manía de facer un programa electoral, un programa de goberno, un programa que teña receitas para absolutamente todas as cosas é imposible, porque non hai ninguén que poda creer que logo todo eso se vai a cumprir. Entón, o que hai, os temas cardinais que están máis sentidos, máis padecidos, son máis cruciais para o cidadán do común, para a maioría social, eses son os temas nos que hai que centrar a atención e empezar a elaborar alternativas moi claras para ese repertorio de temas. E ese repertorio de temas son precisamente a xente que ten que escollelos. Non se poden dar dende arriba, non se pode dar un plato precociñado e dicir, estades de acordo con eso, porque seguramente están de acordo con eso, pero non é a maneira en que se acerte precisamente na formulación das alternativas, non só dos temas, os problemas máis graves, sino da resposta máis acaída políticamente que hai que darlle para resolverlos. E, ao mesmo tempo, no proceso de traballo, a nosa idea tamén é que, como eses temas, eses grandes temas, pois son de carácter bastante xenérico, hai temas e problemas que se dan a nivel local e a nivel comarcal que representan a plasmación nese contexto concreto dos grandes temas. Poñamos por caso, se unha das cuestións é reversión ao dominio público das concesións feitas ao sector privado en materia de infraestructura, recursos, bens e servicios estratégicos que poidan ser interpretados como interese público común. Isto que significa? Significa darlle a volta a todo o que se leva feito durante os últimos 20 anos, polo menos, de que cada vez máis os servicios públicos fondados en concesións, os servicios municipais dados en concesións, e que chega un momento en que todo se convirte aquilo que son
servicios que son para os cidadãos que deberían ser gratuitos ou simplemente cubrindo o coste, cando son mediante precios públicos ou políticos, bueno, pois convirtese en negocio e, polo tanto, resulta que deixan de ser servicios públicos ao proceso que se chama de privatización. Pero, claro, se falamos da reversión, de que volvan a ser, eso é algo que parece moi utópico, pero, en cambio, eso ten concreción a nivel do Concello de Cangas, a nivel do Morrazo, a nivel da cidade de Vigo, da súa comarca, e, polo tanto, do que se trata é que estes grupos de traballo que se formen, que vayan traballando, que vayan elaborando o proxecto, que vayan tratando os temas, ao mesmo tempo que vayan tratando os temas locais, porque eso incardina e moviliza implica máis facilmente a moita xente, porque sinto os problemas porque están ao pé da casa e non son problemas que o vexan moi distantes ou que dependen de decisións que se tomen, por exemplo, nas Cortes do Estado. Esta é a nosa visión en conxunto, e ni siquiera vou empezar a hacervos unha lectura dun repertorio de liñas programáticas estratégicas básicas que nós temos elaborado para nós, fundamentalmente, para aportar coa nosa participación neste proceso, porque non se trata de darvos ningún plato precociñado, ni siquiera desta maneira. Prefiro quedar nesto e únicamente as cuestións que vos queirades plantexar, se algunha pregunta queredes facer que eu poda ampliar ou aclarar ou concretar alguna das cousas, se son capaz, contesto, pero fundamentalmente que haxa un proceso de diálogo, que digades o que vos parece. Primeiro, a idea, o enfoque, a metodoloxía, esta convocatoria aberta, se está por labor, se considerades que, entón, estades por labor de constituir un grupo de traballo en forma de asamblea aberta que empece a traballar organizadamente, que empece a aportar ideas e se tamén nos que estades en organizacións políticas concretas, que non son, por suposto, o BNG, pois tamén vos parece que é unha forma razonable de encetar a construcción desa alternativa que é absolutamente necesaria e que se somos capaces, ainda que non abranga todo o espacio que hoxe non está no BNG, porque non o pode abrangar, hai límites, límites ideolóxicos, límites de espectro social, se abrangue un gran espacio, entón conxuraremos o peligro de que nos atopemos ante un arquipélago e tamén seremos máis capaces de estar en condicións de, sobre iso, posto en marcha eso, tamén plantarnos, se é preciso, con unha plataforma electoral que represente eso e que dea, por lo tanto, a cara no nivel electoral, pero sempre o fundamental para nós é que se faga, se vaya construindo eso. Non estamos por empezar por facer un acordo para unha plataforma electoral se non se está traballando, construindo por abaixo, porque senón as plataformas electorales xa saben que acaban ao día seguinte. Esta é a nosa idea. Xa falei máis tempo do que tiña pensado, pero tens a palabra, se vos parece ben. E moitísimas gracias.